normal é falar como se fora en todos os concellos, non? Estamos aburridos de ver na radio, nas emisoras de radio ou nos medios de comunicación como en outros concellos os portavoces se xuntan, discuten e debaten e fan propostas, non? Nos pedimos que todas as asociacións de veciños foran escoitadas para ver que obras se podían facer co Plan Zapatero, que propostas se podían facer tamén por parte das asociacións de veciños co POS da Diputación da Coruña. E o alcalde dixo que sí, que él falaría con todas as asociacións de veciños, tanto para o POS como para o Plan Zapatero. E nós decimos públicamente, decimos en Radio Negreira, que o alcalde non falou con ningunha asociación de veciños, nin lle pediu información a ningunha asociación de veciños para o POS e para o Plan Zapatero, como quedou patente no último pleno ordinario, donde nos falamos ali dando os nomes dos presidentes e presidentas das asociacións de veciños, porque falamos con todos, menos con un, con 14 dos 15 que hai na Baña, e resulta que todos nos dixeron o mesmo, que non foran consultados en ningún momento por o alcalde. Entonces, non se pode estar continuamente engañando a xente e dicindo as cousas que non son verdad. O normal sería que funcionáramos dun xeito democrático, que as cousas se falaran, se discutiran, que logo o PP como mayoritario pois fixera o que quixera, o que considerara oportuno, está no seu dereito, faltaría máis. Pero por que as cousas, se se poden facer por consenso, se se poden facer por acordo, se fan sempre pois de outra maneira, non? De maneira sin contar con ninguén, sin falar con ninguén, sin dar puntos de vista, ou sin permitir que a xente os dé. Pois non sei, eu sinceramente non sei por qué. Co tema das obras do Fondo Estatal non están de acordo, isto que quere decir que non van a votar a favor, ou sí van a votar a favor, pero con peros, non? Vamos a ver, nós non podemos votar en contra dunhas obras que son necesarias, eso é incuestionable, é dicir, que o Polideportivo da Baña é necesario que sexa arranxado, eso é incuestionable, e nós estamos a favor de que se faga, non? Que efectivamente hai necesidade de saneamentos en varios núcleos, hai necesidade de saneamentos en todos os núcleos, porque salvo a parroquia de San Vicente, as outras 14 parroquias non teñen saneamento, non teñen alcantarillado. E nós levamos dicindo isto 8 anos, que se di rápido. Bueno, minto, 7 anos, porque falta un ano de legislatura. 7 anos, e pedindo que se prioricen esas obras frente a outras, ¿no? O alcalde leva 7 anos dicindo que sí, pero nunca facendo. Sempre di que sí, pero logo nunca o fai. Este ano está obligado por lei. Non lle queda máis remedio facelo, porque o Plan Zapatero lle exixe que as obras sexan que estén ligadas a temas de medio ambiente e a temas de saneamiento. Entonces non lle queda máis remedio que facelo así, porque senón porque as obras que el quería meter non pode meter. O sea que non o fai por convicción, o fai por obligación, por imposición, por chamarlle de alguna maneira, ¿no? Pero que aínda así, nós estando de acordo con esas obras que se fan, repito, ou que a inmensa maioría delas, nós pensamos que eso tiñamos que negociarlo, que discutilo, que falalo antes, non? E nós non queremos ter un protagonismo especial, nós queríamos simplemente estar na reunión. Non estamos dicindo que se faga, que se teña en conta os nosos puntos de vista, sino simplemente que se nos escoite. E despois o alcalde que faga o que considere. E pensamos que igual que nós deberían de estar presentes as asociacións de veciños. E facer un estudio serio, parroquia por parroquia, de onde están as necesidades máis acuciantes, de que parroquias teñen máis necesidades, non solamente en temas de saneamiento, sino en traídas de agua, en outros servicios básicos que o Concello non ten, dos que o Concello carece. E o alcalde négase unha tras outra vez. Entonces, claro, nos obliga, por un lado, a votar en contra, ¿no? Si votamos en contra, pois parece unha falta de todo, porque efectivamente esas obras son necesarias, ¿no? Entonces, posiblemente nos absteñamos, ¿no? En calquera caso, o que é importante é que a xente teña claro que os poucos recursos que hai que saber utilizar. E o Concello da Baña ten poucos recursos e os poucos que ten non os sabe utilizar. E o alcalde non prioriza obras en función das necesidades dos veciños e do consenso de todos, sino das súas decisións persoais. E as súas decisións persoais dun alcalde que leva 15 anos gobernando nos teñen levado da miseria á miseria absoluta, de ser un concello pobre a ser o máis pobre da provincia, de ser o que menos avanzou en estos 16 anos o que máis retrocedeu en estos 16 anos. Somos o concello máis pobre da provincia, somos o concello con menos infraestructuras básicas, somos un concello sin saneamentos, somos un concello sin alcantarillado, somos un concello con deficiente internet, somos un concello con deficiente visión hasta la televisión digital terrestre, e a televisión analógica porque a quitaron, senón tamén tiñamos problemas de cobertura en moitas parroquias. No, esa era a mala de todo. Efectivamente, somos un concello... Non en todos os sitios, pero a verdade é que na maioría sí. Ou, en todo caso, non se vían todas as canles, non? Era un caso curioso de San Vicente da Baña, de atraso. Na Baña non se vían todas as canles que hai en aberto antes, co sistema analóxico. Efectivamente, somos un concello... Eu creo que debía ser un caso único, porque... Con pésimas telecomunicacións telefónicas e incluso terrestres, ¿no? Quero recordar que se non é por esta carretera que está en obras, a Baña estaría en unha estación terceiromundista. Somos a última capital de provincia, a última dos 94, creo que son concellos da provincia, en estar comunicada con Santiago. A última, que se di rápido, a última de dos 94 concellos.
a última en facerse a obra, e precisamente non por traballo do Partido Popular, precisamente, sino porque chegou un presidente da Xunta, Emilio Pérez Touriño, que se decidiu a facer esa carretera, non? Bueno, entonces, eu digo, se somos os últimos en todo, e se a política que nos leva a isto é a política das decisións persoais, está claro que fallan esas decisións, que as decisións que se tomaron non foron as correctas, non? E quero dicir tamén que aquí tiña que haber unha forte inversión pública, unha fortísima inversión pública, tanto da Deputación como da Xunta, como do Goberno Central, para poñer esos servicios a funcionar, para que a Baña tivera unhas comunicacións terrestres, unhas telecomunicacións boas, unhos servicios sociais bons, unha rede deportiva e cultural digna, e non o ten. E non hai esa inversión pública. E hai que preguntarse por que non a hai, non? Hai que preocuparse porque o alcalde, en vez de boicotear a visita do presidente do Goberno a Baña no seu momento, non foi mínimamente educado con el e despois non lle foi a pedir inversións no Concello. Hai que preocuparse porque o alcalde da Baña non lle pedía inversións públicas ao Goberno anterior da Xunta, pero tampouco lla pide a este goberno, que teóricamente é do seu partido. Hai que preguntarse por que, despois de pasar pola Diputación Provincial como deputado provincial que foi durante 4 anos, a Diputación da Coruña invirte mesquindades no Concello da Baña, a pesar de ser a entidade, a institución que máis invirte no Concello da Baña, a Diputación Provincial da Coruña, ¿no? Entonces temos que preguntarnos por qué, ¿no? E alguén terá que razonar e que darse conta de que as decisións equivocadas son responsabilidade de quen as toma, ¿no? Entonces, bueno, o mellor que estamos facendo agora de facer saneamientos é o que tiñamos que facer hai 15 anos, que é o que facía Brión hai 15 anos, o que facía Negreira hai 15 anos, o que facía Ames hai 15 anos. Resulta que nós non o fixemos e levamos eso, 15 anos de retraso, non? Entonces, bueno, por que o plan xeral que se fixo como se fixo e impide o crecemento económico? É dicir, aquí non é cuestión de que o diga Enrique Vázquez do PSOE, de que Enrique critique a Andrés, de que Enrique se lea mal con Andrés, non. É cuestión de coller os datos oficiais da Xunta de Galicia, donde se demostra que se están construindo na Baña cada ano unha casa ou 2 casas, en todo o Concello da Baña. Se collemos o Concello de Negreira, podíamos decir que cada ano se fan en Negreira centos de casas ou de viviendas, non? E non digo Ames porque non é unha comparación enorme, non? Pero que Val do Dubra, que é un concello con menos habitantes que a Baña, ten un parque de viviendas moi superior, e ten unha construción moi superior. Entonces teríamos que preguntarnos por qué. Por qué nós, no seu momento, tiñamos unha conexión por terra, por autobús, con Concello de Santiago, e agora non a temos? Porque tiñamos unhas líneas diarias con Negreira que agora non temos? Habría que preguntarse por qué. Por que en vez de ir a mellor, vamos a peor? Porque un rapaz antes podía ter acceso a internet e agora non o pode ter? Por que no seu concello non o hai? Habría que preguntarse por qué. Por que antes tiñamos no plan sociocomunitario xente dando clases polas parroquias e atendendo xente maior e agora temos menos cando o Concello da Baña está recibindo subvencións da Xunta de Galicia para atender a esos veciños? Habría que preguntarse por qué. Porque agora o alcalde leva a este pleno de mañán, por exemplo, unha nova regulamentación do servicio de axuda no fogar e despois vai a presentar unhas novas tasas do servicio de axuda no fogar, cando antes, co plan sociocomunitario, moitos destes veciños serán atendidos gratuitamente, sin cobrarlles un peso, non? E o alcalde, en vez de potenciar este plan, en vez de mantelo, o que fixo foi denunciarlo na Xunta de Galicia e canto ganou o PP, pois aniquilalo e impedir que o plan seguira funcionando.